Despois esta melodía tan característica significa que xa temos polo estudio a Nuska Chousa. Que tal? Hola, que tal? Moi boa tarde. Recordade, como dicía Ramiro, que podedes enviar aí as vosas consultas por se tedes algunha dúbida que facerlle aquí a Nuska a un número que ten por aquí Ángela notado. Ao 627-751962. E como xa dicíamos aquí ao comezo, houve moita xente que preguntou por aquí: a ver, Nuska, como faz esa salsa de tomate? Nuska, como se fai esa salsa de tomate para guardar? A ver, Que pasa coa salsa de pasa coa tomate? salsa de tomate? A verdade que non era a miña intención, pero como estaba apurada facendo salsa de tomate, me din conta, que non avixin a miña Lexión aí seguidoras de que viu a vir a radio, dixo, deixeme avisar mentres estou nos tomates, pero vese que non lle importa máis que importa máis a salsa de tomate. Home, sempre, por suposto. A ver, eu prometo aquí, porque cando se promete en público parece que estás como máis obligada a facer a receta da salsa de tomate, porque aínda non a teño no meu canal de YouTube. Entón fareina, pero se hai preguntas concretas, pois, porque poñerse agora a descifrar toda unha receta É complexo. Sí, sí, pero bueno, pois nada, ter uns bons tomates no estado ótimo de maduración e despois paciencia. Eu teño unha maneira de facela porque eu teño unha característica que gustame moito traballar, pero non estar ao tiquis, a mí gusta apurar. Entón eu o tomate casi non, hai xente que o escalda para lle quitar a piel, eu xa non, eu xa son máis lixeira, quitolle así tan algún daño, se non, non. Pois nada, deixamos aquí esa idea de que haberá unha publicación dun vídeo explicando paso a paso como se fai esa salsa de tomate que tanto éxito tivo, tanto demandan por aquí. Tamén nos mandaron aquí un audio, Alberto Vidal mandounos un audio tamén cunha consulta para ti. Non sei se ten que ver co tomate, penso que non. A ver, vémoslo escoitar. Aquí xa te controlan a horta, Sí, pois sí, porque ao poñer así algunha imagen sempre... Bueno, é unha cousa que chama bastante a atención. Eu, como dixen a semana pasada, como dixo sempre, é tan importante plantar flores como plantas que vas a comer, para ter unha horta san, como eu entendo unha horta san, para evitar a maioría das plagas, non evitalas totalmente, no 100%, pero sí, ao mellor, pois, como para evitar que sexa unha plaga, non? Ainda que che veñan uns poucos bichos, é plantando tamén olorosas. Hai un tipo de olorosas que repele o seu cheiro, repelen a certos insectos e atraen a outros que son beneficiosos. Os tagetes, en este caso, debaixo dos tomates, para mí son imprescindibles. Unha os tagetes e outra o prixal. Outras plantas olorosas tamén, pero o prixal porque ocupa pouco a súa raíz e non compite co tomate, porque o tomate sí que ten unhas raíces bastante expansivas e non lle gusta loitar con ninguén. E o tagete polo seu colorido, porque vai a atraer polinizadores e vai a rechazar polo seu cheiro pois certas plagas. Pero, como ben di Alberto, tamén ten unha finalidade decorativa, porque para min é importante chegar á horta e dixer que horta máis bonita teño. O colorido é moi importante. Pois mira, seguindo co tema dos tomates, non xa da salsa, preguntan aquí que non maduran, se os quito para que maduren fora da tomateira, pois acaban como brandos ou podres, e preguntan por que pode ser. Isto creo que xa o falamos un pouquinho a semana pasada. Ao mellor sí que o tocamos un pouquinho por arriba, pero sempre se pode desglosar moitísimo máis como para dedicarlle o tema inteiro, a tarde inteira. O tomate ten, bueno, moitas frutas, pero vamos a falar do tomate, ten como dous tipos de maduracións. Unha é a expansiva, que é a totalidade do crecemento en grande logo, non? Que vai a ter o tomate. E a partir dai é cando empeza a madurar. Cando chega a súa totalidade expansiva, cando non vai a medrar máis, digamos, é cando empeza a madurar. E o tomate podelo recoller da planta sempre cando estea san, porque se ti recolles un tomate que está nunha planta que ten un hongo, por exemplo, que o tomate ten un hongo, por moito que o quites da planta, o hongo xa está tamén incrustado no tomate. Pero se é san e chegou á súa maduración expansiva, digamos, non vai a crecer máis de grande, sí que o podemos quitar, porque é unha fruta
climatérica. Isto quere dicir que madura fora da súa naida, fora da planta. Que hai outras que non o fan. Entón, sí que o podemos facer para, unha, liberar a planta de estrés e de que non centre a súa energía en madurar un tomate cando pode madurar fora da planta, e así pode centrarse en facer crecer os outros tomates, sacar máis follas, facer a fotosíntesis e todo eso. Ten moito traballo. Xa fixo, xa. Sí. Pois así respondidas estas cuestións. Hai algunha outra máis, pero que creo que ten que ver co tema que imos tratar hoxe, porque preguntan, por exemplo, como facer para ter a leira sana e chea de nutrientes, tamén como revivir un terreo que estivo baixo plástico e que leva 4 anos pois producindo pero sen aboar tampouco. E preguntan por aquí tamén como se nutre unha terra pobre con moita pedra para plantar verduras, patacas, etc. Entón, se te parece, hoxe vas nos falar de abonos e o tema dá para moito tamén. Sí, dá para moitísimo porque cada unha desas preguntas super interesantes daban para un programa inteiro. Pero entón, claro, aquí temos que centrarnos en facer como o abanico máis grande, non? E non empezar a abrir tantos... Sí, porque senón non damos a tanto. É moi importante abonar, o sea, fertilizar un terreno non é o mismo que abonado. Estaría guai, vou definir un pouquiño esas dúas palabras. O sea, abonar, agora mesmo estaba pillada, porque estaba pensando nas outras tres preguntas e teño o cerebro dividido en 7 cachos. Nada, imos empezar por fertilizar e abonar. Fertilizar e abonar, sí, diferencias. Fertilizar, só di a palabra, é poñer que unha terra sea fértil, que non se basa só en abonar. Abonar é darlle á terra os nutrientes que lle faltan, non? Porque está agotada, porque hubo un plástico que a saturou, que a queimou, ou porque hubo unha plantación que desgastou certos nutrientes. Entón, eso é abonar, non? Podemos abonar con moitísimos tipos de abonos, pero unha terra para que sea fértil, digamos, vou fertilizar, o primeiro paso é abonala, e o segundo paso é manterlle a humedade relativa que necesitan as plantas que vas a plantar. Porque non vale de nada ter unha terra abonada se non ten humedade, porque as plantas non son capaces de absorber os nutrientes se non é a través da agua. Solo absorben nutrientes a través da agua. Entón, ter unha terra fértil é ter unha terra que lle é favorable para a planta. E abonar é aportarlle a esa terra os nutrientes que lle faltan. É dicir, que abonar, que creo que en galego sería como estercar, máis ben, é o paso previo a logo fertilizar, non? Ou podes facer... Fertilizar é, o sea, abonar é un dos pasos para fertilizala, para volver a terra fértil, non? Unha das preguntas era, como fago porque un terreno estaba debaixo dun plástico? O plástico é moi bo se non tes moito tempo para ir a apañar as ervas que llenasen a roder e tal, pero mata o terreno, porque, digamos que na terra hai como uns microorganismos que necesitan vivir aí, non? Uns necesitan aire e viven na primeira capa da terra e outros non necesitan aire e viven máis subterráneos, pero porque ten que ser así. Que pasa se poñemos un plástico? Non vamos a ter ervas, genial, todo bonito, pero os microorganismos que viven na primeira capa van a morrer abrasados por falta de sol, por falta de oxígeno, por falta de moitas cousas. Entón a terra, pouquinho a pouco, vamos a ir enfermando co plástico porque a atosigamos, afogámola, non? Entón, digamos que matamos a terra e despois vai a necesitar moitísimos máis nutrientes para que unha planta vai arriba. Vai a ir, sí, pero non é o mismo, non? Por exemplo, están acordando as micorrizas, que é como un hongo que vive na terra, pero debaixo do plástico non, que vai a facer que, como unha simbiosis entre bacterias, hongos beneficiosos todos os nutrientes e as raíces da planta, fai como se fora, vistedes Avatar, que todas as plantas están conectadas. Realmente nunha terra san, todas as plantas están conectadas gracias ás micorrizas, que son como unha especie de hongos que fan como unhas raíces blancas que conectan todo. Entón fan que a terra estea máis san. Falamos entón de estercar, de fertilizar e quedanos compostar, a compostaxe. Sí, compostar sería outra parte de fertilizar. Digamos que compostar é facer o teu propio compost cos residuos que tes na horta, digamos, non? Residuos sempre vegetales, porque se nos metemos en residuos animales, que tamén se poden algúns, como plumas, pelo, en poucas cantidades, sería tamén largo de tal. Pero o que compostamos na casa, restos de
pelas de frutas, frutas que se nos poñen malas, todo o que arrancamos da horta vai para a composteira. De feito, pregúntanos aquí a Gens que arrancou as calabazas, quería saber se esas follas e ramas poden ir para a composteira. É o caso, entón? Sí, sería o caso, pero sempre hai que ter unha pequena precaución. Que as calabazas pasa unha cousa que, como este ano, bueno, sempre, pero este ano temos un tempo moi húmedo. Entón, as calabazas suelen coller un hongo que se chama oidio. Entón, claro, diximos, bueno, xa secaron, vounas a arrancar e recolles as calabazas e tal. Que pasa co oidio? Que é un hongo. E se o metemos na composteira, ele non vai a morrer. As follas vanse a descompoñer, van a facer, compost, pero o que vamos a facer para o ano que ven, cando collamos ese compost para botarlle a nosa terra, vamos a estar sementando o hongo. Entón, sempre na composteira sí que se poden botar, pero se eran follas sans, plantas sanas, non cheas de hongos de ningún tipo. É dicir, plantas, por exemplo, de tomateiras e de outras plantas que teñamos na horta, se están ben, poden ir para a compostaxe. Deberían, poden e deben, porque así é unha maneira de facer o noso propio compost, de axudarlle a terra a fertilizar e devolverlle á terra o que xa era dela. É dunha maneira moi natural. A parte, facemos menos residuos, tamén nós, e a terra vai a ser máis sana. Entón, hai como diferentes tipos de compostaxes que podemos facer segundo que iramos aumentar uns nutrientes ou outros, non? Sí, o que pasa é que para compostar, bueno, sempre é interesante que na composteira añadamos cousas verdes, non? Todos nos facemos a idea, cortamos os céspes, arrancamos as follas aos tomates sans, tal. Eso son cousas verdes, non? Van a aportar nitrógeno e tal. Pero tamén hai que meter na composteira carbono, o sea, ramas, cousas que sean máis leñosas, porque é a mellor maneira de facer un bo compost. É sempre en presencia de aire, necesita oxígeno. A min esas composteiras que son de plástico pechado, porque en vez de descompoñerse as cousas, pudren. Iso vai de dano, entendo, a terra. Claro, non se trata de botar na composteira, non é un estercoleiro, non é unha basura na que poda botar de todo. Por exemplo, que hai xente que di, non, sí que se poden botar restos de comida cociñada. Non se pode, porque, a ver, cada un na súa casa fai un panteiro, se quere, pero non deberían, por culpa de que unha comida cociñada non vai a descompoñerse. O que vai a facer é pudrir e criar outros bichos que van a ir a comer o podre. E o podrido sempre vai a atraer a nosa composteira ratos, ratas, toupiñas, bichos indeseables. Entón, a finalidade da composteira é que as cousas se descompoñan. Presencia de oxígeno. E se a nosa composteira é de plástico, bueno, pois que teña aireación, furadiño, rajas e de todo, e que non estea tapada de todo por arriba. E a sombra, si pode ser. Entón, que non estea tapada de todo por arriba, pero si tapada ou non, tampouco deixala destapada. Se é de plástico, eu preferiría deixala destapada, porque que vai a pasar? Que se chove moito, podese drenar algo, pero tampouco non vai a ser como para tanto, sabes? Porque a parte de arriba sempre vai a facer como un palleiro, cando se facían os palleiros de palla, que a parte de arriba sí, pero a outra estaba seca, que era como se conservaba a palla seca para os animales todo o ano, non? Co palleiro, e máis chuvíalle por encima. Entón, o da composteira é moi relativo, sempre depende do que ti lle botes, de como teñes, de onde a teñas, se está debaixo dun árbol, por exemplo, das ramas dun árbol, xa lle fai protección suficiente. Estou falando dunha composteira de plástico. Si a facemos con un par de palés ou así, sí que é aconsellable o mellor botarlle un aluniño ou así. Sí. Dicíasme si, dependendo do que queríamos añadirlle ás plantas, distintos tipos de abonos ou de fertilizante de compostaje. E sobre todo, se poden ser naturais, que os fagamos con cousas que teñamos na casa, mellor que tirar de todo o produto químico que hai por aí, que ao final, imagino que non será tan saudable como que temos nós na casa de maneira natural, non? Todo o químico que poidamos evitar na horta vai a favorecer que a horta sea máis sana, non? Recordo outra pregunta, creo que era que como fago para que a terra estea máis sana. Eviten todo o posible, todos os químicos que podas, pero todos, refírome a insecticidas, a plaguicidas, para combatir calquera tipo de hongo, todo o que poidas evitar que sexa químico, mellor. E o abono podémolo obter de unha maneira moi simple.
isto que vou contar non é que sexa suficiente. Pasa ás plantas unha cousa como a nós. Si che din, necesitas calcio, non? Para crecer. E non en todas as etapas da vida a mesma cantidad de calcio. Cando estás crecendo, eres un bebé, un adolescente, necesitas máis calcio que cando eres unha persona maior. Entón, como nos dixeron sempre, non, tens que tomar leite. Bueno, tamén podes tomar puerro, apio, que tamén ten calcio, non? Canto máis amplia sea a variedade de alimentación, mellor será a aportación de calcio que lle metamos ao corpo. Eso non ten... dúbida. Eso. Bueno, pois isto pasa o mismo, non? Por exemplo, as plantas tamén necesitan calcio. Vai a evitar varias cousas, o sea, vai a evitar o que me están preguntando moito estes días, que é a putrición apical dos tomates sobre todo, pero tamén dos pimentos e de outras hortalizas, e tamén vai a evitar as queimaduras solares, que é verdad que a incidencia dos rayos solares directa cando é como rápida, non? Choveu onte, que alá en Ribeira choveu onte outra vez. Sí, choveu. E de repente aparecen 40 grados con uns rayos de sol que están atravesando unhas gotas de agua en suspensión e iso multiplícase, entón provoca queimaduras. Que pasa co calcio nas hortalizas? Que vai a facer como se fose unha crema solar para nós. O calcio vai nas a proteger dos rayos solares, da incidencia esa tan repentina, entón vai a evitar as queimaduras solares. Como podemos aportarlo? Empezando a jardar desde ya as cascas dos ovos. Todas as cáscaras de ovos que vayamos utilizando nós, as cáscaras jardámolas, porque o 90 e moitos % do porcentaje do que está feito unha casca de ovo é calcio. Non lle podemos aportar así, porque as plantas non teñen dentes e non saben que facer cunha casca de ovos. Non o van a absorber nunca, ademais, unha casca de ovos se non a trituras previamente, podes botarla na composteira po ano cando quites o compost, a casca de ovo pode estar inteira, intacta, porque costa moito descompoñela. É carbonato cálcico, é realmente como están feitos un dos componentes dos osos. Entón, o que hai que facer é poñelas a secar, logo esmajalas ben e trituralas en un molinillo de café ou unha procesadora que teñamos na casa. Ese polvillo é o que lle podemos botar ás plantas. Así directamente? Cando as plantamos, xusto antes de plantalas un par de meses cando queiramos preparar tamén a terra, ou incluso na mitad do ciclo, non? Porque o calcio forma estruturas da parede celular das plantas, e as plantas están crecendo continuamente. Entón, un aporte de calcio non lle ven mal tampouco. Sempre podemos aplicarlo en agua para diluílo, para que a planta lle sea máis asumible. Despois, por exemplo, unha maneira de aportar minerales á nosa terra é de ir favorecendo pouco a pouco pois a distinta complexidade que ten de unha terra pois moi dura, moi arcillosa ou demasiado solta ou tal, vámola como mellorando. Sería o polvo de pedras. Polvo de pedras? Polvo de pedras, incluso só vai a vender así, pero bueno, si tes a suerte de ter unha canteira cerca da túa casa, xusto debaixo das cintas transportadoras vai caendo un polvillo de pedra, que ese é ideal. Aparte porque é de moitísimo tipo de pedra diferente, porque como unha cinta transportadora sempre vai caendo aí, é un polvillo super fino, ten que ser como moi parecido á fariña, é así de fino, podemos ir aportando eso á terra, porque sempre vai aportar uns minerales que non vamos a obter nin con abono, nin con esterco, nin con compost. O sea, os minerales consíguense de minerales. É dicir, é a única maneira de aportarlle pois estes minerais minerales con este pó de pedra. Sí. Non temos iso preto da casa. Ai, non vendemos. Claro, triturar pedras é un pouco complicado. Tens que ter un molinillo de café dos potentes. Dos potentes. Pero non vai a ser o caso. Neste caso, pois, habería a vender tamén xa feito. Bueno, despois, por exemplo, para aportar nitrógeno, a borra do café. Que iso podemoslo conseguir en calquera bar, tampouco nos temos que volver locos aí xuntando na casa ou aquel, porque baste un bar de un día para outro, pois poden che dar 5 ou 6 kilos de café. Imos xunto a Leti e que nos deixe pois aí os restos da borra que lle quedan ali na taberna. Pois sí, Leti, pois vai xuntándonos a borra toda. Aí queda o mensaxe. Ponola así estiradiña, porque a borra do café cría como un hongo verde, entón non é aconsellable ningún tipo de hongo, por se acaso. Se non vai a ser malo, que eu sei, pero non sabemos nunca no bar o que lle poden botar á borra do café, entón, témolo que airear para que estea seco.
E iso, pois, vai a aportar é bo para o crecemento da planta. O nitrógeno sempre vai a aportar forza e vitalidade á planta para que creza, para que teña unhas follas verdes, pero non é aconsellable en todos os casos. Por exemplo, plantamos un tomate. Que queremos do tomate? Pois do tomate queremos comer tomates, que son os frutos, non? Pero para iso temos que deixar que a planta bote flores. Pero se botamos demasiado nitrógeno a unha planta de tomate, o que vai a facer a planta de tomate é desvivirse botando follas, porque é o que aporta o nitrógeno, a vitalidade necesaria para que boten follas. Entón, sería como máis aconsellable, pois para repolos, para lechugas, para esas plantas que temos na casa verdes, vale, o aporte de nitrógeno. E tamén para os tomates cando na primeira plantación, cando os estamos plantando que necesitan nitrógeno. Unha, para fortalecer as súas raíces e expandilas rápido, e outra para o crecemento axeitado do tomate. Entón, para obter eses froitos, que é o que lle temos que botar a tomateira? E aí vamos ca parte do potasio. Desde ya todo o mundo a apartar para un lado as zonas de plátano, porque o plátano é rico en potasio, tanto a fruta como a piel. E a piel pasa o mismo que a casca de ovo, non o podemos aportar así, porque a planta non vai a saber que facer con ela. Iso de que hai xente que enterra as cascas de plátano abaixo non é moi recomendable. Non funciona. Non, porque non lle dá tempo a secarse. Van a ir a comela outros bichos, ratos, seguro. Entón, o que temos que facer é poñela a secar. Seca enseguidísima, hasta que se poña negra e delgadiña. Queda crujiente. Entón, en ese punto, témola que triturar. E aí, cando conseguimos un polvillo fino parecido a café soluble, é cando lle aportamos á planta. Mira que hai que triturar cousas, Sí. Pasas o día triturando. Bueno, a ver, tes a opción de compralo, pero eu digo unha maneira natural, sabes? O que pasa é que ao principio sempre podes pensar, mima, pois vai a rollo, ten que estar a apartar para aquí os tomates, para aquí non sei que, para aquí as cascas de ovos, para aquí, tal. Pero eu digo sempre, é como ao principio cando nos dixían que ti tes unha edad, como a miña. Sempre choigan. Quero dicir que cando nos empezaron a dicir ahora tendes que apartar da basura, tendes que aportar os cristal, o cartón, o plástico, e nos dixíamos, estás tan tontos, como vas a apartar todo eso? É unha costumbre. É unha costumbre, é unha forma de vida. Eu son incapaz de tirar unha botella á basura co tapón, aínda que teña os chismes destes, que yo arranco. Si no sitio dos tapóns vai os tapóns. E isto pasa o mesmo ahora xa co... É tan matemático que xa o fago sin pensar, non é un traballo, é unha forma de vida. Claro, claro. De apartar esas cousas. Temos tempo para seguir? Sí, temos aí un pequeno tipo de abono. A ver, cal é o que nos queda por mencionar? O que nos queda sería o fósforo, que o vamos a conseguir ca borralla de madeira, pero, ollo, nin ca borralla da barbacoa, que mo di moita xente. Por qué? Porque, a ver, volvo a dicir, cada un que fago que queira, eu deixo vos a miña opinión e vos pensade. Que ten unha barbacoa? Restos de grasa de porco, de ternera, de sardiñas que a resenden á gloria, pero tamén lle van a resender aos ratos. Ti se colles eses restos de barbacoa e lle aportas á terra, querendo aportarlle fósforo, que tamén o vas a conseguir, o que vas a facer é que os ratos vayan a onde plantastes os tomates, porque lle vai a resender as sardiñas igual que nos resende a nós. Teñen un olfato moito máis aquelado. Entón, o que temos que facer é queimar madeira, ou sea, se temos fogón, se non, pois, non sei, buscarse un amigo que teña un fogón e pasarse por ali polo inverno de vez en cando. Sempre con madeira noble, madeira que non fose tratada, que non tivese nin barnices, nin tratamentos para a polilla, ou sea, madeira do monte queimada. E esa ceniza vai aportar o fósforo necesario para as plantas. Que bueno, ao final vai a axudar de que a planta poda absorber outros nutrientes e tamén lle vai a axudar as plantas a facer a fotosíntesis. Pois hoxe fixemos un bo repaso, verdade? Por isto, moita información, verdade que sí. Abonos, compostaxe, tamén eses abonos naturais que así que comentamos agora. Temos aquí algunha consulta máis, pero vai ter que quedar para a semana que ven, porque acabase o noso tempo. Pasaste a media hora rapidinho. Para a semana que ven, veño solo para consultas. Siempre aceitas, mira. Pois, para a semana que ven volverá por aquí Nuska Chouska, que estuvo aquí este anaquiño con nós, falándonos pois de cousas para mellorar a nosa horta. Moitas grazas. Moitísimas gracias a vos, esta semana que ven. Un bico.